Hai máis de 3 semanas dende que se produciu a desaparición de Juan Víctor, o mozo desaparecido logo de que emborcara o caiac no que ia co seu curmán Gabriel, co que puidemos falar en exclusiva. Yo no recuerdo ni cómo salir, yo sé que peleamos y peleamos para intentar mantenernos a flote y es que ni recuerdo cómo salí del agua. Salí gracias a unas ramas que miré para arriba que me estaba hundiendo. Foron 23 días eternos nos que os equipos de emerxencias buscaron por terra, mar e aire ao rapaz desaparecido cun único rastro. El kayak al final de los chicos estaba en un recodo del río. El kayak era un kayak muy sencillo, al final de lona, y lo que encontramos fue los chalecos atados en el kayak. A búsqueda especialmente complexa pola profundidade do río contou ata cun robot subacuático e o operativo tamén obrigou a paralizar a central hidroeléctrica dos Peares. Malia que as previsións non eran boas, a familia de Juan Víctor nunca chegou a perder a esperanza. A familia está triste e ao mesmo tempo pola situación tráxica que estamos vivindo, ao mesmo tempo esperanzados, esperando un milagre de Deus, que algo poda pasar. E así foi, pero non co final desexado. Onte pola tarde, os especialistas da Garda Civil rescataban a uns 300 metros da presa dos Peares o corpo de Juan Víctor xa sen vida. Será a autopsia a que esclareza as circunstancias deste tráxico suceso, mentres a familia de Juan Víctor poderá por fin comezar a pechar esta profunda ferida. Pois con eles estás, Belén, contanos como se atopan de ánimos tras este mazazo, entendo co mesmo tempo certo alivio. Adiante, Belén. Pois a verdade é que obviamente están pasando por momentos de moita dor, de feito agora mesmo estamos ás portas do tanatorio no que vai ser velado. Aquí ao meu carón temos a Marcos Zapata, que é o portavoz da familia. Marcos, como estades? Bueno, podes imaginar, e a xente tamén, que estamos con sentimentos encontrados. Por unha parte, por fin descansamos porque apareceu o corpo de Xoán Víctor, e por outra parte, pois, empeza ese proceso do pasamento del, bueno, hai que enterralo, hai que velalo, eso, pois, é unha dor tamén, pero axuda a pasar o duelo e a pechar as heridas, as feridas. Ao longo da mañá de hoxe vais realizar esa autopsia, non? Sí, fan a autopsia, recoñecemento tamén do cadáver, identificación. Entendemos que despois pola tarde entregarán o corpo, empezaremos digamos a velalo hoxe, mañá, e o sábado pois temos previsto que sexa o enterramento e facer un acto en memoria del. Non queremos facer un funeral nun sentido estricto, sino un acto en memoria, porque era un rapaz moi querido. Hai moitos amigos, moita xente que quere despedilo con honra e con gratitude pola súa vida. Vos como vos enterachedes onte de que aparecese? Quen vos avisou? Avisáronos por parte da Guardia Civil, de inmediato, mandaron un WhatsApp, unha chamada tamén, dicindo que aparecera o corpo, eso entre as 4:30 e 5 da tarde, e que estiveramos, xa pendentes, porque iban a traelo aquí para Lugo, para o Hospital Lucas Augusti, o Hospital Universitario, o ULA. De feito, o corpo atopouse grazas aos drons, que estaban onte tamén funcionando, apareciu o corpo flotando. Flotando, e os drons estaban pasando as beiras do río para ver como se aparecía, e rapidamente, pois, o corpo saliu a flote e o poderon atopar, non? Poderon atopar. Gracias a que foron os drons, senón o que iban a facer tanto a Protección Civil como a Guardia Civil, pois, semanalmente dar un repaso ás beiras para ver se aparecía, e gracias a Deus pois foi máis rápido do que podíamos pensar, non se alongou. Foron moitos días, sempre moito, pero... 23 días, foron moitos días, Moitas gracias, Marcos. Pois xa ben, moi agradecidos por todo o traballo que se fixo para buscar o seu corpo, e tamén con moitas ganas de darlle o descanso que se merece.